Ribeira e Aguiño retoman a campaña do Ourizo. Varios roubos continúan a ter lugar en Ribeira. Esta vez a gasolineira situada en Oleiros foi escollida polos ladróns que portaban unha pata de cabra e un machete. Conseguiron levarse 600 euros en efectivo. Alguns veciños da localidade opinaron da situación actual en canto a inseguridade no municipio. Novo roubo que se produciu no Concello de Ribeira este lunes de madrugada Despois de que dúas persoas chegasen á gasolineira de Oleiros cunha pata de cabra e un machete respectivamente para facerse cun botín de 600 euros en efectivo, os ladróns ademais contaban con carapuchas para non ser identificados e por fortuna non houve que lamentar feridos. Pouco tempo despois, nun edificio situado na Rúa Galicia próximo á rotonda de Padín, dous veciños escoitaron ruidos e atopándose a porta do garaxe reventada, o ladrón esnaquizou a fechadura e tras facer unha ponte logrou subir o portalón sen éxito. Pecharon todas as portas para que o ladrón non escapase e unha vez que chegou a patrulla da Policía Nacional e da local non atoparon o ladrón. Que está mal, que está mal, había que ter máis máis vigilancia, máis máis controlado todo, porque o de Ribeira últimamente é un, é un desastre. Non se pode andar a partir das no estas horas ás xoite e nove da noite non se pode andar tranquilo pola calle. Calcordeo dos meus tempos que andaban por as parexas e eh, controlando. Pero sin día tanto ne dá eso. Ai, parece mi moi mal. Que a lo É que lle vas a facer. Pouca seguridade, porque senón non había tantos roubos. Eu penso que pouca. Eu tranquila, parece que anda, está orando, bem, pero non sei, e agora xa hai máis medo, porque con estas cousas se están viendo Supoño que habrá máis que fazer máis vigilancia. Nas últimas semanas, a Policía Nacional detivo a tres persoas. Un deles, con antecedentes penais, foi enviado á prisión tras ser acusado de varios roubos en vehículos estacionados en Ribeira. Outros dous tamén se decretou prisión preventiva por un presunto roubo.